celebramos é que ese Deus, que para nós é o Señor da historia e o Señor da vida, ese Deus ámanos e ámanos sin medida. Non busca o mal, non busca a nosa condenación, non busca, si queredes, amolarnos, todo o contrario. O que busca é estar cercano de nós, manifestarnos o seu amor e acompañarnos en cada momento e en cada circunstancia da vida. Nós, cando celebramos esta festa na honra do Santo Cristo, cando nos volvemos a nosa mirada ao Cristo e o vemos clavado nesa cruz, o que estamos proclamando é: Deus, por amor, entrega o seu Fillo ao mundo. O seu Fillo, por amor, gasta a súa vida en favor dos demais. O seu Fillo, por amor, amósanos un camiño de entrega e de irnos desgastando sempre en favor do outro.